Parte da Xunta Xeral da Confraría de Pescadores da Pobra saiu hoxe o paso das declaracións realizadas hai uns días polo presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, nas que afirmaba que a apertura das canles no porto comercial non conlevaría unha mellora inmediata na produtividade dos seus bancos marisqueiros. Segundo o patrón maior Xoán Miguel Iglesias, o ente autonómico continúa coa súa pasividade ante este proxecto, a pesar de ser, segundo el, unha solicitude reiterada do Pósito, dende hai máis de 20 anos. Se hai algo de certo nas declaracións feitas polo señor presidente de Portos, é que a apertura do peirao non conlevaría unha mellora inmediata dos bancos marisqueiros, pero nós somos conscientes deso e sabemos que a recuperación dos mesmos vai ser gradual, así como a pérdida tamén foi gradual. Pero o que nos interesa que se execute a obra e que se recuperen canto antes. De non ser así, en poucos anos non teremos onde traballar. A merma da produción, debido ao cambio das correntes mariñas nos dous principais areais desta cofradía, tanto Raposiños como Areal, descendeu dos anos 80 un 80%. Isto conleva perda de postos de traballo, que pasamos de ser sobre 350 socios a apenas 200 na actualidade. Botando man dunha fotografía da zona portuaria dos anos 80 existente na propia confraría, aludiu á merma considerable sufrida nestes anos polo Pósito no número de zonas productivas nas que poder traballar, a consecuencia da construción dos recheos e a ampliación do peirao comercial, sen que por parte da administración existise unha compensación. Estamos de acordo que no porto podemos convivir todos: pesca, marisqueo, acuicultura, turismo e industria. Pero non a costa nosa, perdendo bancos marisqueiros, ben con recheos, bastante grandes por certo, ou cunha construción deste peirao sen que desde a administración deran solución. Nin nos compensaran con outros terrenos. Por exemplo, temos o Banco de Cabío ao lado e non nos compensaron a perda destes terrenos co Banco de Cabío. Dende o Pósito Pobrense aseguran que seguirán loitando pola apertura do peirao, de cara a solucionar un problema que lles está a causar un grave prexuízo ás economías de todos os mariscadores.